Pensei en 1000 formas diferentes de facer este vídeo, pero, bueno, non din atopado a composición. Xa sabedes que para isto de editar vídeos en internet hai que ter máis que nada o día e a imaginación para facelo. E nada, este vídeo para presentar o meu coche, es Rodinger. Levo xa 6 meses con el, vale? Quería facer un vídeo, de feito, pois porei os clips en plan aquí nunha esquina ou así de todo o que tiña pensado meter, pero non souben como facelo porque eu este coche importei, no vale? E foi un proceso, pois, laborioso. Esperade que ven un coche, teño que deixar que pase. Outro máis. É que estou nunha zona bastante concurrida. O caso, quería presentarlo e non atopaba a forma de facerlo, entonces dixen, bueno, pues o que saliu e eso pues quedará en el olvido, eses clips. É bonito, Vou vos explicar neste vídeo os motivos polo que comprei este coche desa forma e non doutra calquera, nin outro coche calquera. Pois ese era o meu trípode, vale? Entre esas dúas ramas agora mesmo. E nada, vos vou presentar o coche. O Rodinger é un Tesla Model 3 do 2019, dos primeiros, Standard Range, vale? Se conserva bastante ben, dentro do que cabe. Si é verdade que en tema de chapa e demais ten algún que outro toque, pero bueno, chapa e llantas pero nada de outro mundo. Como sabedes, está recién lavadiño, mira como... Es que es una maravilla como brilla. E a continuación vou entrar dentro e vos vou explicar por que razón collín este coche e non outro calquera. Como vedes, o coche por dentro está impoluto. Ten detalles, como por exemplo aquí no asiento, que parece que en vez de un crío tuveron a un T-Rex sentado aquí atrás, pero bueno, nada de outro mundo. Lle puse no cristal, es que ten techo panorámico, vale? Lle puse unhas telas para que non dé tanto sol no verán, porque senón te tostas. E nada, este é o cochecito. ¡Ah! ¡Qué bonito! Vale, teño aquí, porque son un pouco organizado, e metín aquí nunha nota de Telegram o guión e vos vou poñer aquí. Ai, no, que me... A few moments later. Un minuto de organización. 30 segundos de vídeo. No, agora en serio, os motivos polo que comprei a Rodinger. En último momento direi porque se chama Rodinger, vale? Rodinger Palomitas Gramola. Vamos a ver. Por que Rodinger é como é? Motivo número 1, porque é eléctrico. Sempre dixen que o meu primeiro coche, vale? O primeiro coche que quería ter da miña propiedade, porque eu andiven no saxo de meus pais durante 10 anos. Sempre quixen que fose eléctrico, pasa que nunca sabía que iba a ser un Tesla. Nunca souben que coche iba, sabía que iba a ser eléctrico, pero non me topei na situación de ter que decidir. Dixen, bueno, sí, cando miña irmán empezou a usar o saxo, que saco carné, tal, terei que buscar un coche e empezarei a buscar, pero
todo iso cuadrou alrededor dunha situación que me pasou coa moto, vale? Que o contarei máis adiante porque foi un accidente. Ya adelanto. Porque é o meu primeiro coche. Iso, me facía ilusión tamén que o meu primeiro coche que fose eléctrico. É dicir, é como parte do cambio, vale? Estamos na xeración que vai marcar o que vai pasar a partir de agora. Facíame ilusión ser un deses que decir que o seu primeiro coche foi eléctrico. Pijada. Pero bueno. 3. Porque quería que fose respetuoso co medio ambiente. Xa sabemos todos que os eléctricos no proceso de fabricación contaminan máis que un combustión, aínda que a larga se acaba amortizando, non a moi larga, porque realmente ti para usar un combustión ti tes que extraer o crudo, tes que refinalo, tes que transportar o crudo para refinalo, tes que despois transportar o que refinaches hasta as gasolineras, tes que suministrar enerxía a esas gasolineiras, tes que facer de todo, e despois, aínda por encima diso, despois de todo ese proceso no que se contamina, ti usando ese combustible. Hai máis vida aquí que na selva, macho. Hai un montón de bichos. Ti despois de usar todo ese combustible, sigues contaminando por andar co coche e ademais, non só iso, só aproveitas un 40% da enerxía que che suministras ese combustible, que aí está o meollo do asunto, o porqué os combustibles van a desaparecer, porque combustión, é dicir, o ter que queimar algo para poder moverte é un despropósito, porque obviamente ao queimar o que xeneras é máis calor e enerxía perdida que outra cousa. Entonces por iso tal. Entonces o que estábamos, que iso, que quería que fose respetuoso con medio ambiente, entonces me interesaba que fose un coche usado, de segunda man. Así eu sigo dando vida útil a ese coche. Ten a súa parte bonita porque é un coche que se ten pasado, vale? De feito, nos clips da Dashcam, ahora borreinos porque formatei o coche e se foi toda a puta, había un vídeo en Les Gets que está nos Alpes, o sea que estuvo por aí nos Alpes, veu de Bélxica e estaría circulando por toda Europa. Non sei. E eso, xa sei que este coche está medioambientalmente amortizado, pero creo que sirva de exemplo tamén. Iso, que teño un coche que está medioambientalmente amortizado e que é o exemplo do que hai que facer, vale? Se non queres comprar un novo, se non podes comprar un novo, tira por un de segunda man, non pasa nada. Igual que colles un coche de combustión de segunda man, podes comprar un eléctrico, incluso podes comprar con mayor, ¿cómo se dice? Aliviez? No, con mayor tranquilidade, vale? Porque os coches eléctricos poucos problemas dan. Entonces son coches que, bueno, de segunda man, pues tamén ten o seu punto a favor para comprarlo, porque sabes que estás comprando algo que vai durar. Segundo, cuarto, van 6 minutos e vou polo cuarto punto. Quería un coche que estivese xa testado, baterías e motor. Sí, porque comprei un modelo de 2019, aparte de que non quería gastar máis, aínda que non gastei moito menos do que vale un coche con axudas. Non foi unha decisión moi inteligente, vale? Pero es mi cochecito e lo quiero mucho. Quería un coche testado, de baterías e de motor. É dicir, aínda que está testado, non sabemos, por exemplo, o que vai pasar dentro de 8 anos coa batería do Model 3, vale? Collín este Model 3, un de 2019, porque leva as mesmas baterías que os Model S que hai agora circulando. Model S que levan desde 2013, estamos no 2024, é dicir, bueno, pois xa teñen 10 anos de vida, 12 anos de vida, pois algo sabes.
Obviamente ahora empezan a meter LFP, que se supón, este ten NCA, LFP que se supón que vai a durar máis, vai ser mellor, pero claro, me entendedes, sempre isto é unha constante evolución, é un constante aprendizaxe e ser conejito de indias, por outra parte. Joder, chaval, qué ruido. Me estoy dando cuenta que el mundo está lleno de ruidos. Entonces iso, quería un coche de batería e por lo menos do máis gordo, testado. Motor, sei que é o motor do Performance, vale, ainda que sea tracción trasera solo este. É o motor que levaban o Performance en 2019 e bueno, non hai moitos problemas de motor, pero bueno, iso. De todas formas, teño garantía hasta 2027 ou os 160.000 km e ten 120.000, así que con calma, porque fago poucos kilómetros eu, vale, entonces penso que non vai haber problemas. 5. Porque quero que a xente vexa que todo funciona e non pasa nada. Quero que todo o mundo do meu arredor, que sei que hai desconfianza, sei que o coche eléctrico xera dudas, evidentemente, porque é algo novo, aínda que apareceron antes que os combustión. Na actualidade é algo novo, por así decirlo, e a xente desconfía, e non pasa nada, é normal, é totalmente lógico que desconfíes, pero iso, a desconfianza se perde coa vida diaria, vale? Entonces, pois iso, por iso comprei un coche, vale? Usado, un coche con kilómetros e con experiencia en la carretera, para que a xente mire que está aquí, que anda e que non pasa nada. E sí, ten problemas de coche usado, porque esas, o típico problema das rótulas de cama bella de eso tiven, e non pasa nada, e metín grasa con unha xeringa e xa pasou. Pero son problemas que podes ter en calquera outro coche. O que me refiero, os problemas gordos non tes, ou polo menos non tes tantos como tes con combustión. Aparte dos mantementos, que esa é outra. Bueno, eu quero xa sabedes. 6. Porque é un coche moi vendido, con moito soporte da comunidade. O sea, comprei un Tesla por iso tamén, porque é un coche que xa está testado, ten un montón de vendas, entonces eu vou a Wallapop e necesito un espello, collo un espello por Wallapop. Ou me rompe o botón da ventanilla, pois vou a un desguace e collo un botón da ventanilla. Ainda que non sexa un desguace aquí, que sea por internet, pero digo que hai opción, sabes? Que igual con un, yo que sé, con un Kona ou con un Dacia Spring, que de momento non tes tantas opcións. 7. Porque é un método que coñecía para comprar un vehículo de forma segura. É dicir, comprei no importando, vale? Porque claro, sí, tiña o meu medo tamén a comprar un vehículo eléctrico, tal. Dixen, bueno, pois me vou a algo que é seguro, que é esta persoa que se dedicaba a importar vehículos. Tiña a experiencia de Adri, o amigo do Ampera e do Ioniq, e dixen, bueno, pois máis vale vello conocido que non vou por coñecer, e tirei por aí. Motivo 8, porque é Tesla. O sea, Tesla non sei, que é con Tesla. Sempre, non sei, sempre me flipaba uns Teslas cando os miraba en 2017, era como, buah, tío, ojalá ter un, non sei que tal. E mira, agora teño un puto Tesla. Non sei, que ilusión. Se me pone la voz tontita. Tesla levanta pasións, sea para ben ou para mal. O lo odias o lo amas. Eso sí. Bueno, a verdade é que estou bastante no medio, vale? Porque eso, o sea, me encanta. O coche vai de puta madre, é unha puta obra de arte e ten unha potencia descomunal e es como... Pero tamén digo, vale, pois podría ter Android Auto ou os mapas non van ben. O sea, sei o que hai, lo digo e non pasa nada. Tampouco hai que lamerlle o cubo a todo Dios.
Pero el coche es la hostia. Eso es innegable. Motivo 9. Isto o que decía ao principio, o do que me cambiou o chip na cabeza, o da moto. O 4 do 4 de 2023 tive un accidente que me cambiou a cabeza. Un señor se me cruzou, vale? Iba nunha carretera, iba tranquilo. Isto todo conto do que pon no atestado, non me acordo do accidente, vale? Iba tranquilo e o señor estaba esperando no arcén para cruzar a un camiño que estaba do outro lado. Pois o señor cruzou e non me mirou vir, como a que pasou desta moto, e pum, me llevou por delante. A moto quedou desgraciada, a miña pobre, xa está arreglada. Sempre dicen que quería arreglar, o sea, a Guaycuzo lle teño moito cariño. E claro, o coche dai, nese momento ainda non o tiña que comprar, pero dixen, necesito un coche, hoxe estás aquí, mañán estás alá, me gusta Tesla, pues me voy a por el puto Tesla y a tomar por culo. Eso sí, o sea, da igual. A diferencia de precio era mínima y dicen, no, el Tesla es Tesla. Y motivo 10, ¿por qué compré este coche? Pues compré este coche tamén para gravar este vídeo e ensinarvos o meu coche eléctrico, que xa sei que moitos de vos me estabades dicindo, joder, moita moto, pero nada de eléctrico, non sei que. Pois aquí tedes o meu coche eléctrico, me cago en Dios. O meu Tesla. Ai. E nada, iso, que aquí tedes o vídeo. Os que tedes un eléctrico, pois a seguir usando eléctrico. E os que non, decirvos que faledes con alguén que teña un eléctrico, que vos lo deixe probar, e se estades preto de cambiar coche, non o pensedes, en serio, non o pensedes, o sea, podes ter dúbidas, pero unha vez empeces a utilizalo, vas a decir, a combustión non volvo. E de feito unha moto me encanta, sou unha persona que me encanta, vale? Me encanta o sonido do motor, un puto tetracilíndrico, o sea, es la hostia. Pero el eléctrico, o sea, da moto non me desfago, pero se puidese coller unha eléctrica tamén, bueno, a tería sin dudalo. E nada, me vou ir daqui por si os árboles soltan savia para que non me ensucien o coche recién lavado. Nada, veña, mirámonos, chao, chao.